O Bloque Nacionalista Galego queremos denunciar que o proxecto de orzamentos municipais para o vindeiro ano 2023 insiste no proceso de privatización dos servizos municipais. Temos que denunciar que máis da metade do diñeiro do Concello destínase ás empresas privadas que xestionan os diferentes servizos externalizados. Da limpeza, a recollida do lixo, o mantemento de parques e xardíns, pasando pola xer, pola xestión do estacionamento regulado, até a xestión dos centros cívicos ou mesmo a apertura das instalacións deportivas. Se a iso, lle engadimos tamén todo o que supón o capítulo de investimentos, as obras que se realizan na nosa cidade, os orzamentos municipais o que recollen é que 6 de cada 10 euros do orzamento do Concello de Vigo van parar aos petos de empresas privadas. Abel Caballero é unha máquina de privatizacións. Nada lle ten que envexar ao Partido Popular de Feixóo ou de Rueda nesta cuestión. E fronte a ese modelo, o BNG apostamos decididamente pola xestión pública para que os servizos públicos municipais non se convirtan en apenas unha fonte de grande lucro e negocio para empresas privadas. Unha fonte de lucro e de negocio para empresas cuxa funcionamento, cuxo exercicio non conta tampouco coa máis mínima fiscalización e son numerosos os incumprimentos mesmo dos pregos concesionais que se consinten de maneira cómplice e deliberada por parte do Goberno Municipal. E fronte a esa realidade, dentro das emendas do BNG ao proxecto de orzamentos municipais, incluímos dúas cuestións que consideramos de máxima importancia. En primeiro lugar, que se realice un estudo para avaliar e para poñer en marcha o rescate público das principais concesións municipais, entre as que incluímos, entre outras, a xestión directa do Servizo de Abastecemento e Saneamento da Auga e tamén o transporte colectivo, o transporte urbano. Cremos, ademais, que é necesario poñer en marcha e impulsar a creación dunha empresa municipal de servizos que permita, precisamente, levar a termo e executar eses rescates. Vigo é unha anomalía nas cidades do seu tamaño no conxunto do Estado. Vigo é das poucas cidades da dimensión poboacional da nosa cidade que non conta con ningunha soa empresa de titularidade municipal. Para além disso, o BNG temos que seguir a exixir que se executen as ofertas públicas de emprego do Concello de Vigo, denunciando algo gravísimo, e que sumando as ofertas de emprego público do ano 17, 18, 19, do ano 20, do ano 21 e tamén a consolidación de prazas prevista para este ano 2022, atopamos que hai 297 postos de traballo no Concello que non están sendo ocupados, que están sin executar. Se a isto engadimos a previsión da oferta pública de emprego para este ano 2022, que ainda está por convocar, estaríamos diante da situación de que hai preto de 400 empregos públicos no Concello de Vigo que non existen pola falla de vontade do Goberno Municipal. A execución destas prazas é perfectamente factíbel e viável. Hai orzamento para facelo. E ainda sendo insuficientes este número de prazas, que están limitadas polas políticas de amortización e de non reposición do persoal público impostas polas diferentes e sucesivas reformas do Partido Popular, dende logo, en opinión do BNG, executar e incorporar ese volume de persoal público permitiría mellorar de maneira sustancial os servizos municipais e mellorar tamén o funcionamento do propio Concello de Vigo. O que non hai, de maneira evidente, é vontade política. E mentras o Concello de Vigo continúa a aumentar cada ano a cantidade inxente de recursos públicos que van parar aos petos das empresas privadas, o goberno de Abel Caballero insiste en adelgazar até anemia o cadro de persoal público do noso concello. E así o evidencia o feito de que o pasado ano 2021 o Concello de Vigo deixara sin gastar máis de 14 millóns de euros no capítulo de persoal e que este ano se avance moi perigosamente en facer desaparecer algúns dos servizos municipais, nomeadamente ou no caso do servizo de montes, parques e xardíns, amortizando, curiosamente, 4 prazas, 4 postos de traballo de operarios para sustituir por 3 postos de carácter administrativo de xestión. O BNG non compartimos esa visión que reduce o Concello de Vigo a unha grande estrutura de xestión do negocio privado que con diñeiro público supoñen e representan as concesións e as adxudicacións do propio Concello.